Quero agradecer a Quim Llobet esta invitación para estar aquí convosco esta mañá e participar neste primeiro congreso de FEMUPO, que temos a honra e o prazer de que se celebre na nosa localidade. Aproveito tamén a oportunidade para poñer en valor e destacar a incansable labor da vicepresidenta de FEMUPO, Quim Llobet, que desde o primeiro momento, que estábamos o ano pasado en Cerdedo, surdiu a posibilidade e a creación de FEMUPO, estivo traballando para que este primeiro congreso se celebrara aquí na nosa localidade. Yo tamén te quiero. Pero por suposto, agradezo ao Concello da Estrada, en nome do noso alcalde, que me consta, porque Quim mo dixo así, que desde ese primeiro momento que ela propuxo que se celebrara aquí este congreso, pois o alcalde aceptou, apoiou e finalmente pois conseguiuse que estemos aquí. Cando Quim me invitou a participar no día de hoxe nesta ponencia, para facer esta ponencia, recordo que me dixo: te paso un marrón, la tonalidade del marrón la pones tú. Bueno, a tonalidade que pretendo poñer ya este marrón, que para mí non é un marrón, é solamente sinalar, vai ser unha tonalidade, espero, moi clara, espero chegar a conseguilo, vou a tratar de sinalar certos aspectos derivados da conciliación familiar e laboral que seguro que todas coñecedes e casi que me atrevo a decir que todas padecedes. E despois pois faremos unha rolda de participación na que vos podedes aportar o que queirades ou preguntar o que queirades, porque penso que eso vai ser o que verdadeiramente importante nesta xornada matinal. Pareceme importante, a ver se... estaba na primeira. Pareceme importante empezar esta exposición aterrizando neste tema a partir do significado da expresión conciliación da vida laboral e familiar. Esta expresión fai referencia á necesidade de compatibilizar o traballo remunerado co traballo doméstico e as responsabilidades familiares. A conciliación da vida persoal, laboral e familiar, preséntase como unha necesidade que afecta a toda a sociedade e que, polo tanto, debe ter unha resposta conxunta implicando a todos os axentes, administracións públicas, organizacións, axentes sociais, ciudadanía en xeral. Visto así, tal cal o temos aí na diapositiva, parece que todo está pensado, parece que todo está matinado, regulado, parece que cando unha persoa necesita facer uso, unha persoa que traballa, necesita facer uso e compatibilizar ese traballo que desenvolve coa súa vida familiar, non se vai a topar con ningún obstáculo, porque, polo visto, xa está todo previsto e regulado. Pois sinto vos decirvos que non. A resposta é non. Todo o contrario. Na maioría dos casos, cando unha persoa que traballa ten a necesidade de plantexarse a conciliación dese traballo que desempeña coa súa vida familiar e se por riba é muller, ten un marrón, como diría a nosa vicepresidenta de FEMUPO. A maior parte das mulleres remiten esa dificultade na conciliación da vida familiar e laboral a unha realidade que todos somos conscientes dela. Esa realidade é que a vida familiar é inequívocamente o ámbito de responsabilidade das mulleres. Obviamente, ao desempeñar simultaneamente un doble rol no ámbito productivo, é dicir, facendo un traballo en un ámbito reproductivo, ou seja, na casa, é cando as mulleres experimentan esas dificultades con maior intensidade. De feito, o cuidado asistencial de persoas maiores dependentes recoñécese con moita frecuencia como unha fronte de conflitos familiares. Nestes fogares, en relación con este tipo de tarefas de coidado non remuneradas, atópanse os puntos críticos do problema da conciliación. Está claro que, moito ao noso pesar, cando unha muller ten que compaxinar a súa vida laboral e familiar, ten un problema. Eso témolo claro. E para afrontar ese problema ten que combinar tres tipos de recursos:
a cooperación da parella nas tarefas domésticas e atención ás persoas dependentes, o apoio de outros familiares, o que se chamaría a rede familiar extensa, e os servicios de apoio externos á familia. As oportunidades para facer compatibles familia e traballo van a depender notablemente do resultado desa negociación interna ca parella, que se vai a conxugar coa disponibilidade de outros apoios familiares, se tes avós ou tes irmáns que che poden axudar, e tamén do nivel de renda disponible. É indudable que en familias con niveis elevados de renda a contratación de servicios domésticos ou de coidado familiar permiten liberar a esas mulleres de tempo e destinalo ao traballo remunerado. O emprego deses servicios é unha variable de axuste que permite ás mulleres manterse no mercado laboral. Pero, que pasa cando esa disponibilidade de recursos económicos é insuficiente? Pois nesos casos as familias, en especial, en particular as mulleres, teñen dúas opcións ou tres, como poño aí. A primeira é apoiarse noutros familiares, que suelen ser os avós. A segunda é que a muller ocupada asuma un esforzo adicional sempre que se queira manter na ocupación laboral, entón empezaría a asumir un doble rol de traballo fora e traballo na casa, e o menos desexable é que abandone temporalmente ou definitivamente o mercado de traballo co fin de dedicarse plenamente a atender as responsabilidades domésticas e familiares. A realidade é que a corresponsabilidade masculina é en xeral máis ben baixa e parece menor nas posicións socioeconómicas máis baixas. O recurso a esos servicios externos enfréntanse a restriccións económicas dimanantes da renda familiar, e o apoio aos avós tamén é limitado, porque non todos os avós poden prestar a axuda que as familias precisan. Entón, en conclusión, nestas condicións, as mulleres traballadoras vense abocadas a sobrelevar un doble rol ou abandonar a ocupación por períodos máis ou menos prolongados. Por outra banda, quero poñer de manifesto ou de releve que pasa no ámbito empresarial. Están as empresas españolas ao nivel que exixe aquela primeira expresión de conciliación da vida laboral e familiar? Pola miña parte, sinto dicirvos que a resposta vai ser negativa. É evidente que a cultura empresarial dominante en España constitúe un factor que condiciona e limita as posibilidades de desenvolver políticas de conciliación nos centros de traballo. Podemos incluso falar de que existe unha brecha entre o discurso oficial e a realidade vivida, entre o políticamente correcto e o mundo das prácticas sociais. Penso que falta sensibilidade do empresario ante a problemática da conciliación, que pode interpretarse como unha indiferencia ante esta cuestión, comigo non vai, ou tal vez como unha confirmación tácita da división sexual do traballo. Nesa división a muller sempre lle vai corresponder as tarefas da casa. A realidade respecto das empresas españolas é que desde a óptica das empresas as cargas familiares seguen percibíndose como unha amenaza potencial para o rendemento laboral, o cal se pon de manifesto nos procesos de selección de persoal. A ningunha nos escapa que cando tivas un proceso de selección laboral que evites o tema de cal é a tua planificación familiar, ou mintas, ou é un tema que preferimos pasar. Por qué? Porque se o empresario, se o empleador sabe que o noso proxecto vital nos anos vindeiros vai a ser ter un par de fillos, ao mellor, aparta esa pa un lado e a ver se ven outro mellor. Facilitar a conciliación laboral e familiar é considerado como un custo que a clase empresarial se resiste a asumir. A clase empresarial bota a pelota ao Estado, que, según eles, é o que debería asumir ese custo. Cal sería a resposta da empresa ante esta cuestión da conciliación? Eu penso que a resposta é a noción de flexibilidade. A noción de flexibilidade parece atopar o centro de interese común entre as orientacións diverxentes da empresa e dos traballadores.
en relación a esta compaxinación da familia e laboral. O problema é a interpretación desa flexibilización. En función de quen utilice esa flexibilización, habrá unha interpretación ou outra. Entonces aí non se van a poñer nunca de acordo. Pero ademais de todo isto, de todo este panorama tan pouco alentador, hai un dato que me resultou importante, inquietante, que temos que ter en conta que a poboación en idade laboral fai un uso moi limitado das medidas vixentes, porque medidas hai encaminhadas a facilitar esta conciliación. O que pasa que a poboación non fai uso delas. En particular, os permisos en caso de enfermidade grave de familiares e as baixas por maternidade son as medidas máis utilizadas, pero utilizadas por mulleres, destacando o reducido uso dos permisos parentais. As restriccións fundamentais ao acceso destes dereitos son a mentalidade tradicional da nosa sociedade, que determina que sempre sexan as mulleres as que usen máis as medidas institucionais, e isto conleva efectos de discriminación sobre as mulleres, porque ao ser elas as que máis as usan, van a ser elas máis discriminadas, e a súa vez constitúe un factor disuasorio de cara á súa utilización. Eu, se sei que se utilizo unha das medidas que hai regradas me van a discriminar, pois non as utilizo. Entón, están moi bonitas en papel, pero ninguén fai uso deles, porque os homes non suelen facer uso delas, e as mulleres, pola conta que nos traen, non facemos uso delas. Entón, é un factor para disuadir de que se usen. E outro punto para que a ter en conta o non uso desas medidas é a estrutura e as condicións dun mercado de traballo fortemente segmentado. A amenaza do desemprego e a precariedade laboral pois limitan a capacidade real dos traballadores para facer uso destas medidas legais. Atrevinme a facer o último bloque unhas recomendacións nunha serie de puntos que entendo que deberíamos de ter en conta para poder superar esta non realidade da conciliación laboral e familiar. Respecto dos servicios para atención ás persoas dependentes, o Estado é o que debe facilitar a provisión dos recursos de apoio cos niveis de cobertura e calidade adecuados, pero como pode facer o Estado para que esos recursos sean adecuados? Pois a través da elaboración de programas de emprego e formación para o desenvolvemento do sector dos servicios de apoio á conciliación, coa finalidade de incrementar a cobertura de necesidades de atención a menores e maiores en situación de dependencia, con aproximación dos servicios de apoio aos centros de traballo, coa creación de garderías en espacios de alta concentración económica e fomento de garderías de empresa, con ampliación xeral da oferta de servicios públicos, sobre todo garderías e centros de atención a maiores en situación de dependencia, e tamén co crecemento ou incremento das prazas da cobertura pública ou concertada desos servicios. Ca ampliación dos horarios das garderías públicas, co fin de adaptalos aos nosos horarios laborais, e co incremento das axudas económicas ás familias. Respecto das barreiras relativas á estrutura social, está claro que as propostas anteriores deben acompañarse dunha política de cambio cultural, orientada a modificar as representacións sociais que reproducen a tradicional división sexual do traballo. Os puntos relevantes serían desenvolver unha política de educación en igualdade, vixiar o tratamento transversal desa educación en igualdade nos centros de ensino e nos libros de texto, tamén vixiar a transmisións de contidos sexistas nos medios de comunicación, sobre todo na publicidade, e, por último, realizar campañas de comunicación dirixidas a eliminar ese arraigo de desigualdade no reparto de tarefas e do cuidado familiar, eliminar a persistencia desos presuicios empresariais que dixemos antes, e resaltar a importancia de facilitar a conciliación da vida familiar e laboral nos centros de traballo.
Por último, respecto das barreiras relativas á estrutura económica e ao sistema de relacións laborais, penso que a mellora das condicións laborais e da calidade do emprego constituye un aspecto básico na obtención de oportunidades para facer compatible a vida familiar coa vida laboral. A reducción da precariedade no emprego constitúe o obxectivo fundamental no diseño a longo prazo dunha política de conciliación. E iso, xunto co fomento da flexibilización na organización do traballo, sobre todo no que se refire á flexibilización horaria. O apoio a esas mulleres que abandonaron o mercado de traballo por razóns familiares debe concentrar unha maior atención no diseño de execución das políticas activas de emprego. Esos programas específicos pois teñen que ser diseñados e executados por xente experta, por equipos multidisciplinais especializados en temas de emprego e de xénero. E por último, todas estas medidas entendo que deben ir acompañadas dunha política orientada ao control das situacións de discriminación por razón de xénero nos centros de traballo. Penso que se voltamos a... se vos fixades, que non vai. Se partimos da expresión inicial de conciliación de vida laboral e familiar, penso que o punto clave é que é unha necesidade, sí, que afecta a toda a sociedade. Esta necesidade non se pode quedar solo nun reducto moi escaso. Temos que ter o apoio de todos, o apoio das administracións, o apoio dos empresarios, o noso propio apoio e pensar que se utilizamos as medidas que hai, porque sí que existen, eso nos vai a beneficiar. Non podemos quedarnos nese foco de decir non os vou utilizar porque me van a discriminar, porque senón non estamos a facer nada. Por a miña parte, nada.